O outubro deixou a cifra de paro máis baixa en Galicia de toda a serie histórica, ademais de registrar o dato máis alto de afiliacións deste mes dende o 2005. En Barbance, Muros Noia, o desemprego reduciuse. O mercado laboral de Galicia pechou outubro con 122.214 persoas desempregadas, a cifra máis baixa no mes de outubro dende o 1996, Ademais, a comunidade registra 1.083.376 afiliacións á Seguridade Social, o dato máis alto nun outubro dende 2005. Así o indicou o Conselleiro de Emprego, José González, na súa valoración das cifras. O mercado laboral galego sigue funcionando cun dinamismo importante en este senso, inda que hai un lixeiro repunte o paro do mes de setembro, como no conxunto do Estado español, Galicia eh, sigue sendo a comunidade de como sempre falo en términos interanuais, en términos de medio e longo prazo, digo que en términos interanuais sigue sendo unha comunidade autónoma que baixa o paro nun porcentaxe maior que o resto do Estado. Somos, en términos relativos, en esa evolución interanual, a terceira comunidade autónoma na que máis baixo paro, un 8,35%, 2,65 puntos por riba da media estatal. Tamén destacou que baixou o paro nas catro provincias, nas sete grandes cidades e en todos os sectores económicos. Referindo a esa baixada interanual. As cifras que temos nos colectivos pois, de maior dificultad e de inserción, tanto os menores de 30 anos como as mulleres desempregadas, son tamén as mellores da serie histórica. En parados de longa duración, a cifra de parados do mes de outubro é a mellor dos últimos 16 anos. E no canto das eh, afiliacións, seguimos eh, mantendo tamén ese, ese crecemento de afiliacións en términos interanuais, eh, anuais, eh, 1.083.000 afiliados, que é eh, tamén a cifra eh, máis alta dentro do ano 2005 e que supón un crecemento respecto eh, do outubro do ano 2023 de máis de 15.000 afiliados. Na comarca do Barbanza o desemprego reduciuse en comparación co mes de setembro, xa que a cifra foi de 2.378, 68 menos que no mes anterior. A tendencia repetiuse en Muros Noia, onde se registraron 1.419 persoas en emprego, unha vintena menos que en setembro. Según dos datos debullados por Concellos, Boiro tivo 618 desempregados en outubro, unha caída de 20. Na pobra, a cifra foi de 305 persoas no paro, un descenso de 11 con respecto ao mes anterior. Rianxo contou con 365 desempregados, un descenso de 3. Ribeira restou 34 desempregados, xa que en outubro tivo 1.090 polos 1.124 de setembro. Lousame deixou a cifra en 105 persoas en emprego o mes pasado, 5 máis. Noia pechou outubro con 468 parados, un descenso de 22. Outes restou unha dúcia de persoas ao paro, polo que en outubro o dato foi de 168. En Porto do Sol resistaronse 282 persoas en emprego, un aumento de 13. Muros contou con 243 parados, unha caída de 8, mentres que Carnota incrementou a cifra a 243, 4 máis que en setembro.